Moi bon día a todas e a todos, amigos, amigas, compañeiros na loita do nacionalismo pola súa dignidade, pola dignidade do país, que é a mesma loita e a mesma loita pola dignidade que moveu aos que nos anos 40 do século XIX fixeron levantamentos por todo o país hasta acabar no levantamento de 1846 que acabou nun baño de sangue precisamente co fusilamento dos mártires de Carral aquí nesta vila, traizoados por aquel exército do absolutismo que servía ao centralismo madrileño. Hoxe, como moi ben sabedes todas e todos os que estades aquí, facemos como Benegá un ano máis unha homenaxe ás nosas raíces. Non facemos unha homenaxe simplemente á morte e á violencia coa que acabaron coa vida de Solís e dos outros mártires de Carral, sino que facemos sobre todo unha homenaxe ás orixes, á semente, ás raíces do nacionalismo galego que arranca xustamente daquelas datas, non só de 1846, sino dos anos que precederon a 1846. Foi a loita que desde que puxeron en marcha aquela reforma política e administrativa para acabar co antigo reino de Galicia, para acabar co que era o sinal de identidade que quedaba de institucións propias deste pobo, que pasaron a división provincial, en Galiza empezou a haber un movimento tanto a nivel intelectual como popular de resposta a aquel proceso de recentralización acrescentada que os gobernos de Madrid estaban poñendo en marcha. Ese proceso de reflexión colectiva, de maduración, de reivindicación da dignidade do país é o que levou a moitos intelectuais deste país, a moitos dirixentes populares e políticos deste país naquela altura a moverse na defensa da dignidade e das institucións do país. Hai un nome senlleiro que destaca por riba de todos e que é o referente para todos nós desa reivindicación da dignidade e da necesidade do autogoberno do noso país, que foi Antolín Faraldo. Antolín Faraldo non caeu afortunadamente morto aquí en Carral, pero tivo que exilarse a Portugal como outros moitos dos que formaron parte da Xunta Provisional do Goberno de Galiza. Pero todos aqueles levaban anos concienciando as clases populares deste país de que era necesario loitar pola liberdade, loitar pola democracia, loitar contra o centralismo e, en definitiva, loitar pola dignidade do país, dignidade que estaba cada día máis roubada e sometida a unha estrategia centralizadora do centralismo madrileño. Aquel nacionalismo, aquel protonacionalismo, naceu como contestación a esa onda de centralismo que daquela se desatou e que continuou ao longo do século seguinte, que apenas se empezou a invertir a partir do ano 80 do século XX, que apenas levamos 30 anos en que o puxemos mínimamente contra as cordas e vemos como agora, hoxe, nestes últimos anos, volve ese centralismo desaforado a reivindicar todos os dereitos e todas as competencias para Madrid, laminando, destruindo, desmantelando peza a peza, paso a paso, as nosas institucións de autogoberno, revertindo as competencias que temos atribuídas no Estatuto de Autonomía. Ben, por daquela, a resposta popular, a resposta da intelixencia deste país foi opoñerse de forma sistemática a ese proceso de centralización que iba da man da división provincial. A reivindicación do Reino de Galicia contra a división en provinzas que se levou a cabo por Javier de Burgos no ano 33 é o comenzo da conciencia nacional de Galicia, é o comenzo do novo, do moderno
nacionalismo galego. Daquela chamábase provincialismo e algúns creen que era a reivindicación das provincias. Nada máis lonxe da realidade. Era justamente a reivindicación de que Galicia, se acaso fora unha única provincia, para poder seguir sendo unha unidade plena, con personalidade propia, que lle permitise manter a súa identidade. Desde Madrid sabían moi ben que a división en provincias é a mellor forma de desmantelar a conciencia de país, de desmantelar e de destruir a conciencia e a identidade do país. Por iso, seguiron adiante os liberais e os absolutistas, seguiron adiante co aquel modelo provincial, e aínda sigue hoxe en día, e hoxe están intentando reverdecer ese modelo provincial. Todas as reformas que se están facendo nos últimos anos da man do Partido Popular, sexa a reforma local, sexa a reforma da planta judicial, sexa todas as diferentes reformas administrativas e as reformas políticas e as reformas económicas que se están facendo, van exactamente na mesma dirección: reducir a importancia do autogoberno da Galicia unida, que hoxe representa as institucións autonómicas, para volver ao protagonismo da división provincial, das provincias e das deputacións. Hoxe, como daquela, o nacionalismo ergue a bandeira da dignidade do país, da unidade do país, e hoxe, quizáis con máis clareza que daquelas, reivindicamos a soberanía do país como forma de garantizar de xeito estable e permanente aos nosos destinos colectivos, para defender os nosos intereses, para defender os intereses das nosas clases populares, dos nosos traballadores e traballadoras, dos nosos labregos e labregas, dos nosos aforradores e aforradoras, de toda a sociedade no seu conxunto. Como decía, naquel momento, no levantamento de 1846, produciuse a simbiose de un conxunto de movimentos e de reivindicacións que se daban naqueles anos 40. A loita pola liberdade contra o absolutismo, que parece mentira, pero hoxe volve ser necesario reivindicar a liberdade frente a esos poderes conservadores que están regulando cada vez máis, restringindo as nosas liberdades. A loita pola liberdades democráticas, a loita pola defensa da identidade de frente á estrategia do centralismo e tamén dos liberais centralistas, que naquel momento xa eran tamén aliados dos absolutistas centralistas. Ben, nesa época houbo moitas voces, houbo moitas figuras que representaron ese movimento de contestación. Non foi só Antolín Faraldo, por suposto, foi Romero Ortiz, foi Neira de Mosquera, foron Díaz de Robles, foron moitos que sementaron ao largo e ancho do país conciencia da liberdade, conciencia da importancia da necesidade da democracia e, sobre todo, conciencia da identidade na defensa desa democracia e a defensa dos intereses materiais deste país. Porque naquela altura de mediados do século XIX, tamén Galiza pasaba por unha profunda crise económica e social, unha profunda crise agraria, coa caída dos prezos agrarios, unha profunda caída tamén no sector industrial, con peches de empresas na pouca actividade industrial que había naquela altura, que era ligada á salazón e á conserva, caída dos soldos públicos, crise do comercio. Todo iso que hoxe, 168 anos despois, vivimos exactamente da mesma maneira, porque estamos tamén sometidos a un proceso de desestructuración económica e de crise profunda como consecuencia da dependencia ás institucións de Madrid, ás institucións de Bruselas, que aferrollan a nosa capacidade productiva. Unha crise tamén de endebedamento, porque naquel momento tamén a nosa sociedade, a sociedade daquela mayoritaria que era a sociedade agraria, estaba sometida á usura da banca daquel entón.
o endebedamento que conduciu naquela altura a que moitos dos nosos labregos foran expulsados das súas casas e das súas terras. E, en definitiva, resultado de todo iso foi aquela enxurrada de emigración cara a América Latina que marcou de xeito dramático a historia de Galiza todo o século XIX. A emigración masiva provocada por esa crise económica, provocada por unhas políticas económicas feitas tamén naquela altura a medida dos intereses da corte, a medida dos intereses do centralismo, provocaron a ruína progresiva da nosa economía e, por lo tanto, a expulsión do fundamental do noso vistoso, da nosa vistosa poboación e demografía. Daquela, como a hoxe, vivimos transmutados a nova realidade, aos novos sectores, ao novo contexto, pero procesos que son idénticos no fondo, procesos de expolio, procesos de destrucción de capacidade productiva, procesos de destrucción de emprego, proceso de expolio dos aforradores, proceso de expolio dos contribuintes, procesos de expolio dos emigrantes retornados, procesos de expolio, en definitiva, da nosa capacidade de autogoberno, que a que en definitiva está provocando a nova crise demográfica, que non a que di o señor Feijóo, sino a crise demográfica da emigración, da perda de vitalidade provocada pola falta de oportunidades, pola falta de horizonte, pola falta de futuro. Esa é a verdadeira razón da nosa crise demográfica que o señor Feijóo quere atribuir a factores absolutamente increíbles estudos. Naquela altura, o Antolín Faraldo identificara moi ben cales eran as causas dos problemas de Galiza. Naquela altura, Antolín Faraldo dixo aquelo de que Galiza é ese país para defenderse frente a Madrid, para defenderse frente a Europa. En ese sentido, é polo que esta data e este sitio é especialmente importante, porque, como digo, en 1846 non rematou nada. En 1846 empezou a historia do nacionalismo moderno. Empezou a historia que diría despois seguida de moitos outros acontecimentos importantes, como a publicación da Gaita Galega por parte daquel Senlleiro Pintos, onde, aínda que algún pudiera pensar que é un canto poético e lírico ao país, é a reivindicación dos problemas do país e a reivindicación da identidade do país no seu conxunto. O que está aí recollido é que é unha ferramenta aínda hoxe importante para darmonos conta de cales son os intereses deste país. Viría o banquete de Conxo, viría logo todo o traballo da xeneración de Murguía, de Brañas tamén, e viría despois as Irmandades da Fala e o Partido Galeguista, e finalmente o nacionalismo que hoxe representa o BNG. E por iso estamos aquí, porque vimos reivindicar as raíces da nosa historia, dese nacionalismo que mantén ergueita a bandeira da patria, a bandeira da dignidade do país, a bandeira da loita contra o centralismo e a bandeira da loita polo futuro deste país, que pasa polo futuro da súa economía productiva, de ter ferramentas para desenvolver a economía, para ter ferramentas para defenderse do expolio do capital multinacional, do capital financiero, que arruina, que ven arruinando o noso país. Loita contra os que de novo desde a corte queren convertir a Galicia nunha colonia da man dese señor Rajoy e das políticas de Rajoy, que está levando a cabo ese proceso de recentralización absoluta, coa complicidade do señor Feijóo, que fai deixación da defensa dos instrumentos para o que está chamado a defender, que son os instrumentos do autogoberno. E con iso nos están roubando, como digo, todo, os aforros, os impostos aos contribuintes, os recursos que van pola vía do circuito eléctrico e os recursos en general que nos impiden aproveitar, como ocurre coas medidas de limitación
pesqueira, etc. E con iso ven a precariedade, con iso ven as políticas que levan á pobreza e ao paro e á emigración a unha grande parte da nosa poboación. Hoxe, o BNG sigue, como leva facendo durante décadas, batallando por un futuro diferente que pasa por termos, instrumentos, ferramentas para decidir, instrumentos e ferramentas para construir a soberanía. Quero rematar con uns versos de Manuel María en honor a Faraldo, que é a millor reivindicación, e dito coas palabras máis vivas e as palabras máis claras, do que foi aquela xeneración, a xeneración dos que puxeron a semente da dignidade e do nacionalismo moderno. Decía Manuel María nos versos magníficos de Abril de Rume e Cerro: Faraldo é a Galiza que labora, a Galiza maldita e trashumante, a Galiza popular, traballadora, a Galiza sufrida e emigrante. Faraldo é quen marcou o noso norte, a estrela que nos aluma, que nos guía, a buxola que goberna a nosa sorte, lumbrigar e creador dun novo día. Faraldo é o exemplo, o home enteiro, facho, revolución e liberdade, camiño fondo, firme e verdadeiro, que leva a liberación e a dignidade. Toda Galiza escoitou alporecida a verba de Faraldo, a súa razón. Aquela o pobo abriuse cara a vida e buscou por si mesmo a salvación. Faraldo e lume, volcán devastador, palabra que conmoveu o noso ser, marmurio delicado, berro e dor, esperanza para vivir, non para morrer. Esas palabras de Manuel María son as palabras que siguen alimentando o espírito do BNG de todos os nacionalistas que neste momento reivindicamos a vida, o futuro, porque temos dereito a él. Viva Galicia! ¡Viva!